Concello de Camariñas, Grupo Cerdeimar e Restaurante La Marina patrocinan a Mochila do Viaxeiro. Boas, están connosco no comezo dunha apaixoante viaxe. Queremosles propoñer unha travesía polo mellor da nosa cultura, dos nosos povos, vilas, xentes e lugares. Dende hoxe poderán encher connosco unha mochila a que nos acompañará nunha viaxe polas festas culturais e gastronómicas máis destacadas da nosa xeografía, do noso país. Porque temos moito que descobrir, porque temos moito que ver e porque podemos facelo xuntos. Acompáñennos, aquí comeza a nosa viaxe. Moi boas! Benvidos a un dos pratos fortes no calendario de festas de Galicia. É unha festa gastronómica, entón? Non, voceciña, non. É unha festa de moda. Xa, as festas sempre están de moda, Marta. Non, home, non. Refírome a unha festa de exaltación da moda. E non unha moda calquera. Moda 100% galega. Dende 1981, cada Semana Santa, Camariñas vístese cos seus mellores encaixes para celebrar a súa mostra máis internacional, a Mostra de Encaixe de Camariñas. Unha festa declarada de interese turístico galego, que durante 5 xornadas amosa comercio, diversión e cultura. Imos ver entón o que temos preparado para Vaya hoxe. dando sumario. Sendo Camariñas unha vila mariñeira, a Costa da Morte, é lóxico que na súa industria atopemos empresas adicadas ao mar. Este é o caso de Cerdeimar, unha empresa do sector da alimentación dende 1884, que paga a pena coñecer. Imos. Cerdeimar é unha empresa de fabricación de conservas e envasados con 130 anos de historia. Entre as súas liñas de fabricación atopamos os mellores produtos das nosas costas e dos nosos mares, como poden ser as conservas de pescados e mariscos, así como unha selección de conservas baixo o nome 1884. Cerdeimar tamén ofrece produtos refrixerados de cociña caseira e cociña do mar, destacando os que se ofertan baixo o nome de Conservas Bolla. Cerdeimar é unha empresa familiar que emplea na actualidade a 168 persoas e exporta a máis dunha dúcia de países en 3 continentes. E vela aí Marta en compañía de Andrés. Así que sodes unha empresa familiar. Pois sí, empezou o noso bisavó no ano 1884. E que podemos ver hoxe aquí? E fabricamos todo o que vendemos. Eso quere dicir que nós cerramos o ciclo completamente dende a compra da materia prima nas lonxas ou nos distintos proveedores e armadores, pasando pola súa transformación e terminando coa súa comercialización. Pechamos o círculo porque para nós a calidade e o control do proceso é moi importante. Bueno, pois eu xa quero coñecer este proceso de preto. Pois pa diante. Ahora mismo estamos na fase de pelado, de limpieza, neste caso do atún. Este atún onde se pesca? É daqui, é galego? Concretamente este do Océano Atlántico, da zona de Costa de Marfil. Ten o peixe inteiro e as señoras dedícanse a limpiálo e a deixalo impecable para o seu posterior enlatado. Canta xente está facendo este traballo aquí? Pois mira, na limpeza hoxe temos a 42 personas. Cocemos o peixe durante a noite, o sea que nos cerramos antes das 12, 16 horas, cerramos todo o ciclo. Pero eu vexo que isto é moi laborioso, Pensa que este é un traballo de moita especialización, Marta. Nós temos unha plantilla moi estable ao largo do ano e ao largo dos anos.
Andrés, e aquí que están envasando o atún en bolsas grandes? Estamos envasando no formato máis grande que facemos, que é unha bolsa de aluminio de 6 kilos, que vai orientada fundamentalmente para a hostelería, restauración, catering e industria. E aquí xa temos o produto envasado. Sí, esta é a zona onde, despois da esterilización, o produto descansa sempre de un día para outro. Pregiata qualità... Isto é italiano. Para a nosa exportación é un dos pilares fundamentales da nosa industria. E dentro da exportación, precisamente Italia, que é un país onde a calidade do produto prima sobre o precio, pois é onde nós máis forza temos. Andrés, pero eu aquí vexo unha diferenza. Aquí está todo moi ben colocadiño, non? Bueno, concretamente estas señoras están traballando no empacado de unha sardinilla da máxima calidade. Andrés, este é o último paso, non? Aquí xa se pecha. Se lle añade o líquido de cobertura correspondente. No día de hoxe temos un aceite de oliva e ten o cierre e despois xa ven a esterilización. Andrés, vexo que a calidade aquí é moi importante. Non somos fabricantes de gran volumen, somos uns fabricantes máis de calidade que de cantidade. E ti crees que eu estarei preparada para adicarme a unha xornada? Muller Marta, xa pensei que non mo ibas a pedir. Levo toda a mañán o uniforme na man hai que ter un uniforme. Para que probes, claro. Bueno, a ver que pasa con estas xouvas. Bueno, a ver, como é isto logo? Vai probando a ver o que faz. Vou poñendo así. Ai, que se me escapan. Isto non é tan sinxelo como pensaba. Non é tan Xelo, fácil. pero parece, pero non é. Pero non me dá tempo, que me escapame a lata. Eu creo que con un pouquiño de práctica valo conseguir, eh? Xa, con práctica é algo máis. Bueno, Andrés, eu creo que hoxe xa rematei aquí a miña xornada, Eu penso que sí, que por hoxe chegache ben. Sí. Pero aínda teño que ir ata a mostra do encaixe. Ai, pois tamén teño que ir eu, porque temos ali un stand. E que che parece se vamos xuntos daquela? Perfecto. Pois espera, xa verás. 1, 2, 3. Reviola. Pero que... Xa ves. Isto é as miñas roupas. E que ata teño a mochila e todo. E jaiteiros tamén. Bueno, xa como xa estou vestida e todo, sigo por ali. Chao. Chao. Bueno, Dolores, así que ti eres a directora da organización. Efectivamente, son a directora da Mostra do Encaixe de Camariñas hai 10 anos. Levamos 23 edicións. Empecé na cuarta e logo xa na 13 xa me contrataron, levo 10 anos. E que podemos atopar hoxe aquí? Porque vexo que hai un montón de cousas, un montón de xente. Primeiro empezar xa a mirar polos stands. En todas elas podrás ver os seus encaixes feitos de diferentes formas. Como os pendentes que levo, Son de encaixe? Son de encaixe. A ver, eu quero ver isto. Claro que son de encaixe. Dolores, como conseguides que esta feria perdure tantos anos? Esta é unha labor que se vai facendo ano tras ano e ano tras ano vas conseguindo que as delegacións se encontren a gusto, que volvan para o ano que ven. Ou seja, que a xente non só ven para poder vender os seus produtos, senón tamén para ensinalos, non? Non é a finalidade vender, non? Non, a última finalidade non é vender, é promocionar, vender, é moi importante adquirir contactos. O encaixe vai se adaptando, pero isto é unha plataforma moi importante, moi interesante, onde, como podes observar, cada país trae os seus produtos a enseñar as súas técnicas. Ou seja, que eu hoxe aquí podo aprender a palillar. Podes aprender. Poñémoche unha traductora, decides que tipo de encaixe queres aprender. Hai moita diferenza entre o encaixe de Camariñas ou o encaixe de Estonia? A verdade é que sí. Os elementos básicos son totalmente diferentes. A nosa é como unha almohada, cos seus cornos para apoiar. Elas, bueno, depende de cada país. Canta palilleira é aquí. Efectivamente, temos 200 palilleras diariamente. Bueno, vexo que hai un montón de xente, Un montón, ainda as que están por vir. Mira, está aquí xa Virtudes. Vou me sentar aquí ao solo. Bueno, Dolores, moitas gracias. Quedo aquí con Virtudes. Ven acompañada, vale? Hasta logo. Bueno, Virtudes, pois eu vou quedar aquí un cachiño con vos. Está ben, tiñas que aprender. Ui, pero aprender ten que ser moi difícil, non? Non é, non. É que ides moi rápido. Isto como se fai?
Mira, para aprender, imos así, mira. Este por riba, este por baixo. Que son de 3 en 3? Hai que coller 4 na man. Este que ves así, aberto, chamanlle parenteiro. Este dibuixo que ves aquí, Sí. chamanlle o casedillo. E todo o mundo lle chama igual. Bueno, aquí en Camariñas todo o mundo lle chama igual. E polo que vexo, leva moito tempo facendo isto, non? Isto, eu empecé cando tiña 5 anos. E enseñoume miña abuela máis miña nai. E cando o facía vostede? Porque con 5 anos seguramente querería andar xogando por aí. Antigamente non se xogaba, nena, tiñamos moi pouco tempo para xogar. Vostede lle regalaría algún mozo que lle sacou a bailar así algún paniño de... Os mozos, sabes o que nos facían a nós? Collíanos un bolillo e cunha navalla poñíanos o noso nombre, escribían o que eles querían no pelillo, eles a nós. Colle este nesta man, estes dous nesta man, este nesta man. Este pasar por riba deste, dalle 2 voltas, va. Veña Marta lembra, un por riba doutro, un por riba doutro. Xa me fixen un lío. Vaya sorpresa. Creo que é mellor que sigas ti, Mira, outra vez. Hai que ver que mal se che dais todos encaixes. Ese chamase o medio punto. Medio punto. Acabo de facer medio punto de encaixe de Camariñas. O recinto feiral de Camariñas acolle estes días a 23ª Mostra do Encaixe, que conta con desfiles de moda, obradoiros de encaixe, demostracións ao vivo, actividades deportivas, así como outras programadas para a ocasión. Ademais, entre a multitude de stands e expositores chegados de toda Galicia, atópanse varias delegacións convidadas do resto do mundo. As palilleiras, procedentes de 12 países distintos, xúntanse no Encontro de Palilleiras para compartir experiencias e tradicións ao redor da artesanía do bolillo. Todo este traballo conflúe nas distintas pasarelas de deseñadores consagrados ou novos talentos que amosan as múltiples posibilidades desta artesanía no mundo da alta costura. Ernestina, hola. Vienes de Italia. Sì, dalla provincia di Como. E como é facer palillo aquí e facer palillo alá en Italia? È completamente differente questo è il fusello. Sí, La forma è muy differente. E tamén È l'almofada. la almofada é redonda. E questo è muy importante. Ernestina, por que veu ata aquí, ata España, ata Camariñas? Allora, sono venuta qui 22 años antes. Todos gli anni, la Semana Santa, il martes della Semana Santa, io prendo l'avión per venire aquí e mi gusta mucho. Volverá o ano que ven? Se spera, Sí? se spera. Sí. Hola, Eva. ¿De dónde viene? I'm from Poland. ¿Y desde cuándo vienes aquí, a Camariñas? 3 times in Camariñas, 10 years ago and last year and this year. ¿Y por qué? Because people is very good. I love food, I love bobbins, I love palileiras, everything is okay. ¿Y hay diferencia en cómo hacéis el palillo, cómo palilláis en Polonia a cómo se hace aquí? And first, we cut the bobbins and the down. You and the cut the bobbins in the up. ¿Vas a seguir viniendo el próximo año? When you invite, yeah. Esta mostra internacional conseguiu propiciar o uso do encaixe de Camariñas, non só no enxoval doméstico, senón tamén no sector da moda. E para isto son vitais os desfiles de grandes deseñadores ou de deseñadores noveis. Imos ver un deles. Deseñador xa con moita experiencia aquí en Camariñas, aínda que eres de fora, ¿no? Sí, soy de Madrid. Eres de Madrid. Que che trouxo ata aquí? Pues me trajo, primero que bueno, yo ya llevo colaborando con Camariñas varios años y luego conocer el producto, conocer el encaje de Camariñas siempre es bueno. ¿Cuántos años levas vindo aquí? Pues yo llevo 4 años, todas las Semanas Santas está reservado en la agenda y hay que venir a Camariñas. O sea, en esta feria de encaje, en esta muestra de encaje, los distintos países que se dedican a hacer el mismo encaje de bolillos que se hace aquí en Camariñas y que están invitados, tienen la oportunidad de mostrar su encaje en la pasarela. ¿Está de moda o encaixe?
Yo creo que está de moda todo lo que sea artesano, estamos volviendo a las raíces. Tú ves las colecciones de los grandes diseñadores, estamos volviendo a eso, a las raíces, a todo lo que es tradicional, a todo lo que es nuestro, a todo lo que es auténtico. Estos trajes, los que estáis viendo de novias aquí, son de... O sea, todos los diseñadores que vienen a la mostra normalmente donan un traje suyo para el Museo Camariñas. Entonces, los trajes que estáis viendo de novias aquí son trajes que se han donado al museo. Estamos a ver o concurso de diseñadores noveis. Este ano acaba a súa 20ª edición. 4.500 euros serán repartidos entre os 3 finalistas, ademais do premio especial otorgado polo público. Bueno, Jéssica, unha das participantes neste concurso de xóvenes talentos da Mostra de Caixa de Camariñas. É a primeira vez que participas? Sí, a verdade é que sí. A idea era poñer as xaulas na cabeza porque inspireime moito en Hitchcock. Ti non palillas? Cando era pequena palillaba, pero agora mesmo non, xa non me acordo case nada. É o teu primeiro ano aquí? Sí. A este concurso, non? Como viviches a experiencia? Moi boa. Conoces a moita xente, falas con un montón de persoas de outros países. E vas seguir co tema do encaixe? Eu creo que sí, porque me gustou moito a experiencia de utilizar encaixe, porque ves que tanto che vale para vestidos moi elegantes como para roupa de calle. Logo do desfile, aproveitamos uns intres para coñecer a ampla oferta gastronómica que ofrece a vila de Camariñas, como é o caso de O Meular, un típico restaurante mariñeiro cunha orixinal decoración que propicia diferentes ambientes na terraza, no bar ou na zona de comedor. As súas especialidades son as parrilladas de mariscos e pescados frescos da Costa da Morte, así como as empanadas caseiras ou a caldeirada de pescados. Destaca tamén a súa formidable selección de viños galegos e todas as denominacións de orixe. Ou tamén do restaurante La Marina, situado no porto de Camariñas, onde Marta, vexo, xa está chegando. Hola, boas, Lola. Que tal? Veño con fame. Que hai de comer hoxe? E este é o mellor sitio. Bueno, temos un pouquiño de todo, Marta, pero eu se recomendaríache un pulpo con ameixas e un arrociño con bogavante. Pero, sabes que pasa? Hoxe veño así con tempo. A min gustaríame ver un pouquiño como facedes. Vamos a Sonto de Marisol? Vale. Moi ben. Veño coñecer como se fan os vosos platos. Moi ben, pero foi unha boa idea, estupendo. Que temos aquí? Temos un bogavante. Como sabemos que se é galego ou se é de outro lado? Polo color. É moi azulado. Sí. Vale, Marisol, os ingredientes xa os vexo. Sí. Como se fai? Este será o aceite, a cebola, un pouquiño de allo. Ese allo xa vexo tamén que está como mollado, non? E o allo pelo trituro e poño nun tupper con aceite. Vale, vale, vale. Isto será o pimiento. O pemento verde, mailo vermello. O vermello que levará. Un pouquiño a salsa de tomate. A salsa de tomate. Este que é o prato estrela? Xa che traio, a ver, xa che O levo. prato estrella é este, as parrilladas. Bueno, este é un dos platos estrella. No. Vamos a preparar. Ui, isto sí que me parece difícil, Marisol? A ver, e vexo que lle tiñedes aí como as pinzas... Para que non morde. Caramba, son peligrosos logo. Muitísimo. Entonces agora fago isto. A ver, a mitade, non? Agora procedemos, mire. Mire, isto agora xa está, se o ves acolliu, espesor, colliu o corpo. Agora das máis almejas, a máis a gambiñas. Agora as colas de gamba, peladas. Peladas. Un caldiño de... Caldo de pescado. De pescado. Botalle bastante polo que vexo, Agora poñeremos un pouquiño
Que é sal fina, non? Un puñado. Un puñado. 2 puñados. Isto é para 2 personas. Ahora, O protagonista da receta. o protagonista sería o bogavante. A canto ten que estar o forno? O forno está a 200. E aquí poñémoslle 20 minutos. Pulpo con ameixa. Este sería o allo. Botamos primeiro as ameixas. Primeiro as ameixas. É que, claro, hai que esperar a que abran, non? Tampouco todo non. Pois poñémoslle o pulpo. O pulpo xa está cocido, non? O pulpo xa está cocido. O perixel. E ti non saberas palillar tamén? Tamén. Bueno, é que estás completísima, Marisol. Bueno, Marisol, isto está listo, non? Preparado para ir á mesa. Bueno, pois logo vou para a mesa. Cunhas estupendas vistas ao Atlántico e ao porto de Camariñas, o restaurante La Marina ofrece un servizo de primeiro nivel nun ambiente inigualable. Unha aposta polos sabores orixinais da cociña galega, onde podemos desfrutar dos mellores mariscos, pescados e carnes, ademais de atopar unha surtida adega con máis de 100 referenzas. E aí ven un dos pratos estrela, arroz con bogavante, do que Marta parece que vai dar boa conta. Bo proveito. Bueno, que tal, Marta? Riquísimo. Xa entendo eso do que me dixeches antes de que sodes especialistas nesta receita e tamén no de pulpo con ameixas. Bueno, aparte de... Temos pulpo con gulas, temos o lenguado da nosa costa buenísimo. Tamén. Buenísimo. Pero teño que vir máis veces logo. Xa o sabes, Estás na túa casa e todo o mundo que queira vir aquí. É o bogavante noso, Nada de Canadá. Xa vin o segredo de que ten que ter a cola azul. Azul. Sempre azul. Non con bogavante naranxa. Sería americano ou canadiense. Eu vou seguir, Sí, hombre. Sigo comendo. O patrimonio artístico e cultural de Camariñas é fascinante. Ademais das súas paisaxes que forman parte da rede Natura 2000, Camariñas posúe unha importante arquitectura cívica e histórica que imos coñecer de seguida. Bueno, Xabela, sei que estamos no Faro Vilán. Sí, estamos no Faro Vilán no Concello de Camariñas, no cabo do mismo nome. Este é un lugar declarado de interés turístico nacional. Este ano celebran os 80 anos desde a súa declaración. Hai fareira, máis un fareiro, e están aquí continuamente, a verdade. Canta xente visita este lugar? Pois aproximadamente uns 40.000 visitantes ao ano. Vexo que aquí é unha representación do faro. Sí, a pintora Novais é nacida aquí na Ponte do Porto, entonces decidiu tamén para esta exposición facer un honor tamén ao Faro Vilán. Agora nos estamos na vivenda, ata ali hai un túnel que hai que subir unhas 150 escaleiras e despois aínda subir a torre. 150 escaleiras? En total 250. 250? Hai que subilas todas? Todas, si queres chegar ata a cúpula, sí. Bueno, pois porque estou empeñada en subir e ver esas pedazos de vistas que tendes aquí en Camariñas. Así que, pois veña, paga pena. Vamos intentalo, entón. Aínda che son vendeles, imos arriba. Bueno, Cristina, así que ti eres unha das primeiras fareiras. Sí, son unha das 3 primeiras mulleres fareiras de España. E canto tempo levas con esta profesión? Carai, non me lo preguntes, porque non xa sabes que me descubres la edad. Sí, 40 anos. Ai, bueno, e tes que subir todos os días estas escaleiras? Unha vez o día, sí, non libras dela, E por que se construiu esta especie de túnel? Pois porque había moito vento e o técnico non podía facer as guardias arriba. Bueno, ahora empezamos a subir o que é a Torre do Faro. Collestes o día máis chuvioso do ano para ver a agua toda por aquí, Ai, que xa estou. Mira, esta é a columna de basamento e esta é a cuba de mercurio. Estas son unhas escaleiriñas que chaman de gato. A ver, ui, isto é peligroso, No, non é peligroso, tú agárrate bien porque está todo ordenado bajo seguridad. Cristina, entón a isto chamaríamoslle a cúpula, non? Todo lo que envolve este es la linterna. Esto es una óptica que está formada por cristales de cuarzo pulido, que en definitiva son lentes, e o objetivo fundamental é darlle máis intensidade á luz que está no interior. 1, 2,
Pasan 15 segundos e se emiten outros 2 destellos. Iso é característico do faro Vilán. De faro Vilán, sí. Pois o barco identifícanos pola característica en cuanto a luz que emitimos. E logo aquí, se te fixes un pouco, tes a muela, que é unha roca erosionada polo vento, e a calavera. A calavera, vese perfectamente. E a ti como che deu por ser fareira? A mí non se me ocurriu, nem creo que se me ocurriera nunca. O que pasou foi o seguinte, que o meu mozo era fillo de un fareiro e iba a salir unha oposición a faros. El proyectouse presentarse. Entón, descubren que é a primeira vez que otan as mulleres. Entonces, foi cando me plantexaron se me atrevía. Eu, como son así de atrevida, pois se atrevía. Porque canto máis difícil, para as mulleres creo que é máis interesante e importante. Ben, amigos, pois ata aquí a nosa viaxe pola Costa da Morte e pola vila de Camariñas. Levo mochila chea de tradición, encaixe, cultura, moda e moitos paisaxes. Se tedes a oportunidade, visitade esta terra, que paga pena, de verdade. E xa sabedes que a verdadeira viaxe non está en descubrir novas terras, senón en miralas con novos ollos. Ata sempre. Moi ben, pois ata sempre entón. Adeus. De bucaneros. Das festas gastronómicas son especialista, pido, por favor, un aplauso para o Ramistas todo. Marta, xa bonda, que xa rematou todo. Ai, que paciencia. Bueno, xa marcho. Xe sei a onde teño que ir.